Ola, eu son Alba de segundo da ESO e este é o meu lapbook ou libro desplegable do libro O corazón de Xúpiter. Aquí puxen a miña opinión persoal nun sobre, o tempo e o lugar onde ocorre a historia, os temas principais que trata a lectura, un argumento do libro, os persoaxes secundarios, os persoaxes principais e un pouco da súa explicación, os datos do libro, aquí falei da autora e puxen os seus libros. E por último puxen as frases que máis me gustaron do libro.